O Festival Revenidas que se celebra en Vilaxoán cumpre a maioría de idade. 18 anos despois da súa creación, o evento prepara unha programación especial con 5 días de celebración e máis de 40 artistas. Os músicos acudirán de diferentes países do mundo, pero o grosso principal do festival serán os artistas galegos. Dos grupos a esencia é a música en galego e galega, destacando bandas consolidadas como o Fenómeno Tanxugueiras, Bayuca, Sés ou Ortiga, con grupos máis locais emerxentes da comarca, como son Copa Turbo de Catoira, Doen de Vilanova, Os Terribles da Arousa de Vilarcía, Álvaro Cardalda, que é local de Vilaxoán, que vai no barco. O evento celebrarase do 7 ao 11 de setembro e nel non faltarán as actividades vencelladas a Vilaxoán, como o paseo en barco ata as Bateas, o roteiro pola vila e a sardiñada popular, que este ano terá lugar o domingo nunha xornada na que as actuacións musicais serán gratuitas. Tamén un pouco expandir a cultura, esta xente que ten menos recursos económicos que poida acceder tamén un día do evento. Para nós a sardiñada sempre foi o epicentro da festa, por primeira vez será en setembro, pasámola de sábado a domingo, tamén porque era unha demanda histórica que nos pedía moita xente do mar. O festival recibe os apoios das diferentes administracións. Entre a colaboración da Deputación de Pontevedra, baixo o paraguas do Rías Baixas Fes, destaca a campaña contra a violencia machista e o programa Descúbreas, apoiando a artistas emerxentes. Neste festival actuará Xina. Un programa de mentorización de rapazas, de mulleres novas que comenzan na música e que lle queremos dar un impulso e unha axuda a este tipo de rapazas de música en feminino. A Xunta tamén o inclúe dentro dos concertos do Xacobeo e o apoia a través da GADIC. Dende a Administración Autonómica destacan a importancia destes festivais para potenciar o turismo. E que estes festivais pois sí que axudan a seguir poñendo o noso destino de moda e ser un referente a nivel non só nacional, senón tamén a nivel internacional. O Revenidas tamén conta co apoio do Concello. Dende a Administración Local resaltan a vinculación tan importante do festival con Vilaxoán. Creo que non hai ningún festival en toda Galicia, me atrevería a decir en toda España, que teña un apego tal a este territorio, a Vilaxoán, como é a Revenidas. E se amosa en cada aspecto que se fai deste festival. O festival tamén continuará coa súa vertente solidaria apoiando diferentes causas sociais e se pechará coa gala do circo 20 anos de Peter Punk.